Como concelleira de Capital Cultural é unha honra acoller neste centro teatral por excelencia do Concello de Santiago de Compostela, o Teatro Principal, a entrega do premio da cuarta edición do certame Manuel María de Proxectos Teatrais. O fantástico deste proxecto que é imposible. Sucede, non sabemos como, pero sucede. Pola escolla realizada que permitirá que esta nova proposta teatral poida ter presenza en 40 cidades e vilas galegas, volvendo a levar a voz de Manuel María aos escenarios. Concellos, deputacións, o Centro Dramático, compañías... E por iso este é un proxecto de ben, un proxecto necesario para facer país, un proxecto que fai xiras ordenadas, algo que é imposible. Eu teño que empezar por facer un agradecimento moi especial aos concellos que colaboran neste certame, porque é o que o fai verdadeiramente importante. O feito teatral, fundamentalmente, é representación, e isto tense moi en conta neste certame. Indicar que, nesta cuarta edición do Premio Manuel María de Proxectos Teatrais, o xurado quere salientar a feliz descoberta da riqueza e as posibilidades dramáticas que a obra de Manuel María esperta nas compañías creadoras do noso tempo. Dentro da riqueza e calidade das propostas presentadas, este xurado decidiu, por unanimidade, distinguir co premio do cuarto certame Manuel María de Proxectos Teatrais o traballo Berenguela na Gaiola, baixo a dirección e dramaturxia de Paula Carballeira, e presentado a concurso conxuntamente polas compañías Galeatro e Sarope Tulú. En particular, fainos especial ilusión tanto as compañías como a min, porque é un proxecto que abrangue moitos públicos. Tamén o familiar, que ao final en moitos concellos asiste ao teatro, non? É un placer realmente participar neste proxecto tan ilusionante, repito.